Bem-vindo ao canal Fenómenos Inexplicáveis. Subscreva o noso canal, pois publicamos diariamente historias sobre fenómenos misteriosos baseados en factos reais. Apóyenos. Gosta si gosta do que facemos por si. Decembro de 1981. Vale de Gesdalen, Noruega. Un estreito corredor glaciar de 12 kilómetros de comprimento a través da remota región selvagen do centro de Trondelag. En cuanto a escuridao caía sobre a paisagen coberta de neve, Age e Ruth Marra e Mou estaban parados junto á llanela da cociña, non esperando máis do que máis unha tranquila noite de inverno. No día 8 de decembro, ás 19:30, testemuñaron un acontecimento que chamou a atención de cientistas de todo o mundo. Unha esfera de luz brillante e pulsante, descrita nos seus testemuños como unha bola de fogo ardente, pairaba silenciosamente sobre a crista occidental do vale. O objeto moveuse con unha precisión extraordinaria, desafiando as leis coñecidas da física e da aerodinámica, antes de desaparecer na noite. Viví neste vale toda a miña vida, dise Oge máis tarde aos investigadores. As montañas, o seu, coñézoos como a palma da miña man. O que vimos naquela noite non pertencía a este lugar. E, no entanto, ele movíase pelo noso vale como se coñecese cada curva da terra. O casal Mou tornouse a primeira testemuña documentada do que ficou logo coñecido como o fenómeno de Gesdalen. Objetos luminosos inexplicáveis que aparecían no seu acima deste vale noruegués isolado. Mas, embora a súa observación teña marcado o inicio de unha pesquisa científica sistemática, as propias luces ya eran observadas pelos habitantes locais desde pelo menos a década de 1930, surgindo periódicamente sobre esta paisaxen remota a máis de medio século. O que se segue non é especulación ou folclore. É unha historia documentada da exploración científica de algo para a lente da comprensión convencional. Un fenómeno que continúa a ser resistado, medido e estudado até hoxe, desafiando todas as tentativas de explicación. Os instrumentos non menten. As fotografías non son falsas. As asinaturas de radar son reais. Há algo presente en Gesdalen. E a ciencia aínda non consegue explicar completamente o que é. 15 de janeiro de 1982. Temperatura menos 22 graus Celsius. Velocidade do vento 12 km por hora de nordeste. Martin Aspos, un enxeñeiro florestal de 48 anos, camiñaba penosamente pela neve até aos lluellos ao longo da orla leste do vale. O pôr do sol precoce de un inverno noruegués mergullara a paisaxen na escuridão horas antes, e a súa lanterna de cabeza era a única forma de atravesar a escuridão. Parou nunha crista con vista para o lago Eungen, a súa respiración cristalizando diante dele. Foi entón que viu unha esfera branco-amarelada brillante, perfeitamente redonda, pairando silenciosamente sobre a superficie helada. Era do tamaño de un carro. Dise Aspos máis tarde aos investigadores da UFO Norge, que chegaron algunhas semanas depois. Era completamente silencioso. Proyectaba un reflexo no hielo, por iso sabía que non estaba a imaginar. A mao tremíalle cando ergueu a cámara. Unha Kodak simples. O obturador disparou. O son ecoou no silencio. O obxeto reagiu, ficando vermello. No depoimento oficial de Aspos, registrado pelo investigador Erling Strand en febreiro de 1982, este descreveu o que aconteceu a seguir. A luz pulsou, como se estivese a responder a min. Depois, dividiuse en dois obxetos idénticos. Circularan un en torno do outro durante tal vez 20 segundos antes de se fundiren novamente. Depois, disparou para cima e desapareceu. Sen un son, sen deixar rasto. Simplesmente, desapareceu. A fotografía que Aspos tirou nesa noite mostra exactamente o que descreveu. Unha esfera brillante que paira a aproximadamente 30 metros acima da superficie do lago. Unha análise posterior conducida pelo Instituto Noruegués de Investigación de Defesa confirmou que a imaxe non tiña sido manipulada ou retocada. O que Martin Aspos fotografou
estaba físicamente presente no Vale de Gesdalen a 15 de janeiro de 1982. Foi o segundo avistamento documentado no que logo se tornou unha onda sen precedentes de encontros con o fenómeno non identificado. Febreiro-marzo de 1982. Avistamentos rexistados. 23. Probas fotográficas. 11 incidentes distintos. O Vale, que durante séculos só coñecera o silencio, fervillaba súbitamente de historias susurradas de extrañas luces. Viciños que mal se falaban a anos, reuníranse nas cociñas ilosas locais, trocando impresones sobre o que tiñan visto. Leif Havik, un dos principais investigadores de ovnis da Noruega, chegou a 27 de febreiro. A súa presenza legitimou o que moitos fora do Vale descartaron como histeria en masa ou atribuiciones erróneas de fenómenos naturales. Eu era cético, observou Havik no seu diario de campo. As comunidades rurales costuman criar narrativas colectivas para explicar experiencias insólitas, mas depois vi con os meus propios ollos. Na noite de 1 de marzo de 1982, juntamente con un grupo de 14 testemunhas, incluindo a profesora local Ellen Nygaard e o agricultor Johannes Hegseth, Havik observou unha luz vermella oval a moverse en padróns geométricos claros acima da montaña Finnskohogda. Desafiaba a explicación convencional, afirmaba o seu relatorio. O objeto executou dúas curvas perfeitas de 90 graus, manobras imposíveis para cualquera aeronave coñecida. Manteve a súa luminosidade sen cualquier propulsón aparente. Acelerou da aparente inmobilidade para unha velocidade extraordinaria en menos de 2 segundos. Na noite seguinte, o fotógrafo profesional Arne Biest, que tiña ido a Gesdalen para escrever un artigo depreciativo sobre histeria en masa, testemuñou isto pesualmente cando tirou unha serie de fotografías mostrando un objeto semellante a unha estrela que descreveu como a moverse na nosa direzón a unha velocidade tremenda, antes de parar súbitamente e pairar. A transformación de Biest, de escéptico en testemuña, ilustrou que estaba a acontecer en toda a comunidade científica. O que comezou como negación estaba a transformarse en curiosidade relutante. As luces de Gesdalen non podían ser explicadas de forma tan simples. No final de marzo de 1982, o padrán tornouse inegábel. Algo estaba a acontecer no Vale, manifestándose con unha frecuencia sen precedentes. As testemuñas relataran consistentemente 4 tipos distintos de avistamentos. Primero, luces brancas, amarelas ou vermellas brillantes pairando inmóveis. 2. Luces en movimento rápido seguindo trayectorias precisas. 3. Luces constantes e distantes que de repente realizaban manobras imposíveis. 4. Objetos grandes e estruturados con múltiplas luces que se moven como unha unidade. A frecuencia continuou a aumentar. O que comezou como avistamentos isolados tornouse unha ocorrencia noturna. Durante o período de pico, entre decembro de 1981 e meados de 1984, o fenómeno foi observado 15 a 20 veces por semana, atraíndo inúmeros turistas que pernoitaban para testemuñar as luces con os seus propios ollos. A questão ya non era se algo estaba a acontecer en Gesdalen. A questão era o que é que eles vían exactamente. Junho de 1983. O proxecto Gesdalen é establecido pela UFO Norge e pela UFO Sverige. O Dr. Erling Strand, investigador do Østfold University College, aceitou liderar o primeiro estudo científico sistemático do fenómeno Gesdalen, arriscando a súa reputación profesional. Há dúas posibilidades, explicou ao seu asistente, Lars Lilleboll, durante o traballo. Ou descobrimos un fenómeno natural ata entón descoñecido, ou documentamos algo que muda fundamentalmente a nosa comprensión da realidade. Cualquier un dos resultados vale o risco. As ferramentas utilizadas pelo proxecto Gesdalen nese primeiro estudo de campo foron impresionantes e incluíran sistemas de radar capaces de seguir objetos en movimento rápido, analizadores de espectro para medición de radiación electromagnética,
magnetómetros para detección de fluctuaciones no campo magnético local, contadores Geiger para mediciones de radiación, sismógrafos para registrar vibraciones da Terra, dispositivos infravermellos para observación nocturna, cámaras con redes de difracción para análisis espectral. Os militares noruegueses, embora negasen públicamente cualquier interese, forneceron discretamente equipamento e coñecimentos especializados. O que aconteceu en Hesdalen atraíu a atención de autoridades de alto nivel. O primeiro avanzo ocorreu na noite de 11 de agosto de 1983. Exactamente ás 22:30, o operador de radar Henrik Moller detectou un sinal de retorno anómalo, un objeto que se movía aproximadamente 8.500 metros por segundo, 25 veces a velocidade do som, que depois parou completamente sobre o vale en menos de 3 segundos. Unha desaceleración imposível, observou Moller no diario oficial. Neñún material coñecido podería suportar tais forzas. Ao mesmo tempo, o magnetómetro detectou unha distorzón localizada no campo magnético. As cámaras rexistaron unha luz branca brillante nas coordenadas precisas, indicadas pelo radar. O fenómeno non era apenas visual, era mensurável, tiña masa, emitía enerxía, interagía con o medio envolvente. Temos a confirmación, anunciou Strand a equipa de investigación. É real. Durante o estudo de campo inicial, en 1983-1984, o proyecto Hesdalen registró 53 ocurrencias distintas do fenómeno. Muitos destes eventos foran registrados simultáneamente por varios instrumentos, descartando a posibilidade de avaría do equipamento ou de erro do observador. A ciencia encontrou o descoñecido en Hesdalen, e o descoñecido respondeu con dados que desafiaban as explicaciones convencionales. 12 de decembro de 1983. Horario: 19 horas 23:45. Temperatura: menos 15 graus Celsius. Ceu limpo. Esta data ficou registrada como unha das noites máis activas na historia documentada de Hesdalen. Karin Brenne e o marido Trond regresaban a casa pela única estrada do vale cando o painel de instrumentos do Volvo se apagou repentinamente. Os farois piscaran e apagáranse. O motor morreu. No inicio pensei que fose do frío. Dise Trond aos investigadores do proxecto Hesdalen no día seguinte. Estes carros vellos non gostan do inverno. Mas depois vimos lo mesmo a nosa frente na estrada. Segundo o seu depoimento, unha esfera de luz branco amarelada, con aproximadamente 2 metros de diámetro, pairaba 1 metro acima do asfalto, bloqueando o seu camiño. Non facía barullo. Non xeraba calor perceptível. Simplesmente existía. Unha bola de luz perfeita no medio do nada. Ficamos alí sentados durante uns 5 minutos. Recordou Karin. Neñún de nós falou. Depois ela mudou. A luz tornouse máis intensa no centro, como se unha estrutura se estivese a desenvolver dentro dela. Conseguía ver algo escuro dentro da luz, algo sólido. O objeto subiu en tan verticalmente, acelerou horizontalmente até unha altitude de aproximadamente 50 metros e desapareceu sobre unha crista. No momento do seu desaparecimento, o vehículo dos Brennesov religou espontaneamente. O seu encontro foi un dos 17 avistamentos registrados naquela noite. Na estación de investigación, os instrumentos traballaban horas extraordinarias. Los radares rastreaban objetos realizando manobras aéreas imposibles. Los magnetómetros registraban anomalías magnéticas localizadas que violaban principios coñecidos da física. Las cámaras registraban bolas de luz que mudaban de cor, se dividían en unidades máis pequenas e se recombinaban. Lo investigador do proxecto Hesdalen, John Gisle Borseth, escreveu no registro oficial: foran observados varios fenómenos simultáneos, un objeto estacionario amarelo esbranquizado sobre a montaña Finsogda das 19:20 ás 20:05. Unha luz vermella pulsante movéndose del este para oeste a unha altitude estimada de 700 metros das 20:15 ás 20:23.
Uma formación de 3 luces brancas nun arranjo triangular, mantendo posicións fixas umas en relación ás outras, en cuanto se movían como unha única unidade, foi observada das 21:30 ás 22:15. Lo registro máis perturbador foi feito ás 23:10. Objeto exhibindo características imposíveis, observado durante 35 minutos. Radar confirma velocidade de estacionario a 25.000 km/h en menos de 3 segundos. Confirmación visual da estrutura geométrica dentro da camada luminosa. O objeto parece responder á observación, mudando de comportamento cuando visto directamente por equipamento óptico. Aquela noite mudou a investigación. O que comezou como unha tentativa de explicar luces extrañas, evoluiu para algo máis profundo, a documentación de un fenómeno que parecía posuir certas características que suxerían reactividade, ou até mesmo posíbel inteligencia. As conclusiones foran alarmantes. Algo inexplicável estaba presente en Gestalen, e parecía saber que estaba a ser observado. Agosto de 2000, lanzamento do proxecto EMBLA, unha colaboración entre a Ostfold University College e o Consello Nacional de Investigación de Italia. O Dr. Massimo Teodorani, astrofísico dos Institutos de Radioastronomía perto de Boloña, chegou a Gestalen con un grupo de cientistas italianos ben equipados para estudar o fenómeno. Os dados de Gestalen desafían a explicación convencional, observou no seu diario de investigación. Os fenómenos luminosos exhiben características consistentes tanto con formaciones naturales de plasma como con algo máis complexo. Esta contradición é científicamente incomprensível. A equipa italiana trouxe equipamentos sofisticados e unha nova perspectiva. A súa misión era determinar definitivamente se o fenómeno de Gestalen podería ser explicado por procesos físicos coñecidos. Na noite de 18 de agosto de 2000, registraron os seus primeiros dados significativos. Ás 23:45, unha luz branco-amarelada surgiu sobre o extremo sul do vale. Utilizando equipamento óptico de alta resolución, Teodorani observou o que máis tarde descreveu como un obxeto estruturado dentro de unha concha luminosa. A análise espectrográfica revelou algo inesperado. A luz emitiu un espectro continuo, como un obxeto sólido e aquecido, en vez das liñas de emisión discretas típicas dos fenómenos de plasma atmosférico. A densidade óptica do fenómeno non corresponde a nenhuma fonte de luz atmosférica coñecida, escreveu Teodorani. A enerxía de saída está estimada en aproximadamente 19 kW, significativa, mas moito inferior a que sería necesaria para o comportamento observado se fose utilizada a propulsión convencional. Aínda máis alarmantes eran os dados do radar. O objeto realizaba manobras que exixían aceleraciones superiores a 400 Gs, forzas que matarían instantáneamente cualquier piloto humano e destruirían cualquier aeronave coñecida. Estamos a asistir a un fenómeno natural descoñecido que imita o controlo inteligente, concluiu Teodorani no seu relatorio, ou a unha tecnoloxía tan avanzada que parece sobrenatural de acordo con a nosa comprensión científica actual. Os investigadores italianos permaneceran durante 2 semanas. Durante este período, registraran 8 ocorrencias distintas do fenómeno. Os seus dados confirmaron tudo o que o proxecto Gestalen tiña registrado nos 17 anos anteriores, con un acréstimo significativo. Na última noite, 31 de agosto de 2000, observaron algo ata entón inédito, a emisión de pequenas bolas de luz a partir de un obxeto central de maiores dimensões. Estas luces secundarias, sempre verdes, segundo testemunhas, deslocábanse a aproximadamente 20.000 metros por segundo do obxeto principal antes de desapareceren. A análise espectral revelou que a luz central era branca, en cuanto os objetos eyetados exhibían liñas de emisión correspondentes a oxigênio ionizado, O2+. Os dados suxeriran unha ligazón entre o fenómeno de Gestalen e o comportamento complexo do plasma, observado anteriormente apenas en condicións laboratoriais. O estudo italiano transformou a comprensión científica das luces. O que antes era descartado como anomalías atmosféricas pasou a ser recoñecido como algo moito máis complexo, un fenómeno con características inexplicáveis dentro dos padrones científicos.
O fenómeno de Hessdalen gañou legitimidade científica internacional, mas permaneceu tão inexplicábel como sempre. 7 de agosto de 1998. A estación de medición automática de Hessdalen, Hessdalen AMS, foi activada. Foi apelidado de Caixa Azul, un contentor de transporte pintado de azul, estratégicamente posicionado na encosta oeste do vale. Dentro dele había unha maravilla tecnolóxica. Cámaras automatizadas, sistemas de radar, magnetómetros e sensores especializados a operar 24 horas por día, 7 días por semana, monitorizando continuamente los ceus de Hessdalen. Pela primeira vez na historia da humanidade, unha estación científica automatizada foi dedicada exclusivamente a observar e documentar un fenómeno inexplicábel. Bjørn Gitle Hauge, o enxeñeiro que concebeu moitos dos sistemas da estación, explicou o seu propósito. A observación humana é inherentemente limitada e subjetiva. A Caixa Azul elimina o enviesamento humano. Non dorme, non pestaneja, non dubida do que ve. Simplesmente rexista. Os resultados foran inmediatos e alarmantes. Na primeira noite de operación, a 1:15 da mañá de 8 de agosto de 1998, as cámaras da estación rexistaran unha luz branco-amarelada a moverse nun padrão preciso de zigue-zague pelo vale. O radar confirmou a presenza de un obxeto físico, exactamente no local onde as cámaras tiñan detectado a luz. Os magnetómetros detectaran unha distorzao localizada no campo magnético terrestre, perfeitamente aliñada con o movimento do obxeto. Non había unha explicación convencional. Neñuma aeronave, drone ou fenómeno atmosférico coñecido podería explicar os dados correlacionados. Nos meses seguintes, o Hessdalen AMS rexistou decenas de eventos semellantes. O fenómeno parecía ser un visitante regular do vale, moito máis regular do que os observadores humanos imaginaban. O máis perturbador foi o padrán que emergiu das observaciones automatizadas. As luces non aparecían ao acaso, seguían trayectorias previsíveis, autoestradas no ceu, como Hauge les chamaba. Estas rotas correspondían a anomalías magnéticas no vale, suxerindo que o fenómeno se movía utilizando campos magnéticos. Móvense como se soubesen para onde van, observou Hauge nun artigo de investigación de 1999, como se tivesen percorrido estes camiños moitas veces. Outra observación e intrigante a partir dos dados automatizados, as luces parecían responder á observación. Cuando os humanos estaban presentes no vale con cámaras ou outros equipamentos, o fenómeno comportábase de forma diferente do que cuando observado apenas por sistemas automatizados. Era como se as luces de alguma forma soubesen cuando seres conscientes as observaban. Montamos esta estación para os monitorizar, comentou o Dr. Erling Strand durante unha palestra en 2000. Mas cada vez máis parece que se están a adaptar ás nosas observacións. O Hessdalen AMS opera continuamente desde 1998, xerando diariamente unha cuantidade significativa de dados, a máis longa observación científica continua de cualquier fenómeno inexplicável da historia. Até 2025 resistou millares de luces de Hessdalen, cada unha desafiando a explicación convencional. A Caixa Azul é un observador constante da humanidade en Hessdalen e un testemunho silencioso da nosa incapacidade de compreender completamente o que ela está a observar. Con o acumular de probas documentais ao longo das décadas, os cientistas desenvolveron inúmeras teorías para explicar o fenómeno de Hessdalen. Neñuma delas se revelou completamente satisfactoria. O Dr. Jader Monari, do Instituto Nacional Italiano de Astrofísica, propós a hipótese da batería xeolóxica en 2014. A súa investigación revelou unha formación geolóxica única en Hessdalen. Un vale dividido pelo río Gesa, con rochas ricas en zinco e ferro de un lado e rochas ricas en cobre do outro, formando esencialmente unha enorme batería natural. O zinco ferro actúa como ánodo, o cobre como cátodo, explicou Monari no seu artigo. O propio río, contendo ácido sulfúrico de minas abandonadas nas proximidades, serve de electrólito. Sob certas condiciones atmosféricas,
Esta batería natural descarrégase a través da atmosfera, criando formaciones de plasma incandescentes. As medizones detectaron de facto anomalías no campo magnético consistentes con a hipótese de Monari. No entanto, a teoría non explica a natureza estruturada de moitas observazones ou o aparente comportamento reativo das luces. Gerson Paiva e Carlton Taft propuseran unha explicación alternativa en 2010, sugerindo que as luces son aglomerados de cristais macroscópicos de Coulomb en plasma poeirento formados pela ionización do ar e da poeira por partículas alfa durante o decaimento do radán. A súa teoría é apoiada pelo facto de o vale de Gestalen ter unha das maiores concentraciones de radán da Europa. Cuando o radán decai, liberta partículas alfa que ionizan as moléculas de ar e o pó circundantes, criando potencialmente formaciones de plasma. O modelo de plasma empoeirado explica moitas das características observadas, escreveran Paiva e Taft, incluindo as estruturas geométricas por veces vistas no interior das luces, a súa capacidade de mudar de forma e a ejezán de bolas de luz máis pequenas documentadas pela equipa de investigación italiana. Experiencias laboratoriales demostraron que as partículas de poeira inmersas en gas ionizado poden de facto organizarse en estruturas espirais, a semellanza de algunhas observaciones en Gestalen. No entanto, esta teoría tamén non explica os movimentos precisos e a natureza aparentemente adaptativa do fenómeno. A terceira hipótese principal envolve a piezoelectricidade gerada pelas rochas cristalinas do vale. Moitas rochas en Gestalen contén graos de cuarzo que geran cargas eléctricas cando suxeitos a estrés mecánico. Os investigadores suxeriran que a presión geológica pode criar descargas eléctricas que se manifestan como incendios atmosféricos. O Servizo Geológico Noruegués documentou depósitos significativos de cuarzo en Gestalen, dando credibilidade a esta teoría. No entanto, non explica por que razón o fenómeno se intensificou acentuadamente no inicio da década de 1980 ou por que razón segue trayectorias específicas pelo vale. O Dr. Theodorani suxeriu que as luces poden representar un estado da materia ata entón descoñecido, algo entre o plasma común e un sistema máis organizado e potencialmente autosustentável. O fenómeno Gestalen pode ser unha janela para a física que aínda non comprendemos, escreveu nun artigo de 2004. As luces exhiben características que suxeren que poden ser capaces de extrair enerxía do ambiente e manter estruturas organizacionais complexas, un comportamento difícil de explicar dentro do noso coñecimento actual da física. Como observan todos os cientistas serios que estudan o fenómeno, a posibilidade de as luces representaren algunha forma de tecnoloxía ou fenómeno para alén da nosa comprensión científica actual non pode ser descartada. Isto non significa necesariamente que sexan de orixen extraterrestre, mas abre portas a novos paradigmas na nosa comprensión da realidade. Temos de considerar todas as posibilidades apoiadas pelos dados, recoñeceu o Dr. Strand nunha entrevista en 2010, e os dados inclúen comportamentos que non son facilmente explicados dentro do noso coñecimento actual da física. Isto non é especulación, é unha observación baseada en millares de acontecimentos resistados. Após máis de 40 anos de investigación científica, o fenómeno de Gestalen permanece inexplicável. Cada teoría explica algúns aspectos das probas, mas non consegue explicar a totalidade das observacións. As luces continúan a aparecer, os instrumentos continúan a resistalas, e a ciencia continúa a lidar con a posibilidade de existir algo na nosa realidade que desafía a nosa comprensión do que é posíbel. 15 de setembro de 2004. Local, extremo sul do vale de Gestalen. Hora, 21:45. María Lundberg, unha estudante de doutoramento de 28 anos da Universidade de Uppsala, vello a Noruega a estudar o folclore nórdico. A súa pesquisa sobre as lendas locais levou ao vale de Gestalen e aos seus misterios. Resistei historias orais, explicou ela máis tarde aos investigadores do proxecto Gestalen. Historias transmitidas de xeración en xeración. Moitos residentes máis vellos contáranme que os seus avós vían luces moito antes da década de 1980. Algunhas historias databan do século XIX. Naquela noite de setembro,
Lundberg regresaba a súa cabana alugada depois de entrevistar un residente idoso no extremo sul do vale. O sol ya se tiña posto varias horas antes, permitíndolle orientarse apenas pelo luar e pelo feixe da súa lanterna. Máis tarde ela descreveu o acontecimento con detalles meticulosos. Por volta das 20:45, notei un brillo fraco para lá da liña das árbores, al este de min. A principio pensei que pudesen ser os farois de un carro nunha estrada distante, mas a luz era demasiado difusa e tiña unha cor completamente errada, un amarelo esverdeado suave que parecía pulsar suavemente. Por curiosidade, Lundberg desvióse do trillo para unha pequena clareira que ofrecía unha mellor vista. O que el alabio foi resistado tanto pelo seu depoimento como pela cámara digital que transportaba para a súa pesquisa. Unha esfera de luz perfeita, tal vez con 3 metros de diámetro, pairaba na orla da clareira a cerca de 2 metros acima do solo. Non facía barullo, non sentía calor, simplesmente existía, iluminando las árbores circundantes con un brillo sobrenatural. Fotografías tiradas por Lundberg nesa noite, posteriormente confirmadas por especialistas suecos e noruegueses, mostran exactamente o que ela descreveu. Unha esfera brillante pairando sobre o solo da floresta, lanzando luz sobre a vexetazón circundante, mas en mostrar mellos visíveis de sustentazón ou geración. En cuanto Lundberg continuaba a observar, o obxeto parecía responder á súa presenza. A luz pulsou 3 veces, aumentando brevemente de intensidade a cada pulso. Entón, comezou a mudar de forma, estendéndose na vertical. No interior da luz, conseguí ver o que parecía ser unha estrutura máis escura, algo sólido no interior da casca luminosa. En cuanto Lundberg observaba, paralizada, o obxeto rodou lentamente, revelando o que descreveu como un padrón geométrico, como hexágonos interligados, visíbel á luz. Entón, comezou a moverse na súa direzón. Non me sentí ameazada, recordou, mas fiquei aterrorizada simplesmente porque o que vi era imposíbel. Ele movíase con unha precisión calculada, como se estivese a estudar o ambiente ou a estudarme a min. A unha distancia de aproximadamente 10 metros, o objeto parou. A cámara de Lundberg captou 7 imaxes separadas do fenómeno a esta distancia, a fotografía máis próxima algunha vez documentada das luces de Gestalen nas súas 4 décadas de historia. As fotografías máis recentes mostran o que parece ser unha reazón á presenza de Lundberg. A esfera brillante contraíuse ligeiramente e, enseguida, emitiu unha luz secundaria máis pequena na súa direzón. Esta formazón secundaria, descrita por Lundberg como un fío de luz, como un apéndice brillante, estendíase por 2 metros a partir do local onde ela se encontraba antes de se retrair. O encontro durou 11 minutos até que o objeto subise verticalmente e acelerase a unha velocidade extrema, desaparecendo no ceo noturno. O depoimento e as probas fotográficas de Lundberg foron suxeitos a unha análise rigorosa. Non foron encontradas evidencias de falsificación ou manipulación. As súas credenciais académicas e reputación descartaran cualquier suspeita razoável de fraude deliberada. Máis significativamente, os sistemas automatizados no Gestalen AMS detectaron simultaneamente unha asinatura electromagnética anómala nas coordenadas exactas onde Lundberg teve a súa reunión, confirmando o seu relato con dados instrumentais independentes. O que María Lundberg vivenciou naquela noite foi real, concluiu o Dr. Strand na súa análise. Estaba físicamente presente, era estruturado e exhibía un comportamento consistente con algunha forma de reatividade ao medio ambiente. A propia Lundberg non ofereceu unha interpretación definitiva do que observou. Documento o folclore e as lendas, historias que as persoas contan para dar sentido ás súas experiencias, observou na súa entrevista final ao proxecto Gestalen. Depois do que vi, compreendo por que precisan destas historias. A realidade en sí nen sempre é racional ou explicável. Regresou a Suecia logo após o seu encontro e nunca máis visitou o Gestalen. 2005-2010. Análise abranxente de 2 décadas de dados. Peter Norstebo, o arquitecto de sistemas, responsável pela xestón das grandes cuantidades de dados xerados pelo Gestalen AMS,
pasou anos a desenvolver algoritmos para identificar padróns nas ocorrencias do fenómeno. As luces non son aleatorias, explicou aos investigadores visitantes da Universidade de Oslo. A padróns temporais e espaciais claros que suxeren organización ou algún tipo de sistema. As probas corroboraron a súa afirmación. Após analizar máis de 3.000 avistamentos documentados, Norstebo identificou varios padróns estatísticamente significativos. Primeiro, o fenómeno ocorreu con maior frecuencia entre as 21 horas e a 1 hora, hora local. Segundo, los meses de inverno presentaron una actividade significativamente superior aos meses de verán. As luces seguiron percursos específicos pelo vale que correspondían a anomalías geológicas e magnéticas. Existían tipos distintos de aparencias que mantiñan características consistentes ao longo de décadas. A frecuencia e a natureza das apariciones parecían variar consoante a presenza de observadores humanos. O padrón máis intrigante é o último, dice Norstebo aos visitantes. O fenómeno parece presentar padrones de comportamento diferentes cuando existen observadores activos en comparación con cuando apenas os sistemas automatizados están a operar. Os datos mostraron que cuando os investigadores monitorizaron activamente o vale con equipamento portátil, as luces apareceran con menos frecuencia, mas exhibiran un comportamento máis complexo. Cuando apenas os sistemas automatizados estaban en funcionamento, as apariciones foron máis frecuentes, mas geralmente máis simples. Isto suxere algún tipo de adaptabilidade, dice Norstebo. Embora non signifique necesariamente inteligencia consciente, indica certamente que o fenómeno está de alguma forma a responder ao ambiente. A análise espacial non foi menos reveladora. Ao mapear todos os avistamentos documentados, Norstebo descubriu que as luces se movían por corredores específicos a través do vale. Autoestradas no ceu, invisíbiles que permanecían inalteradas ano após ano. Estas trayectorias correlacionábanse con fontes de agua subterráneas, fallas e variacións do campo magnético local. A conclusao era clara. O que quer que estivese a gerar o fenómeno de Hessdalen non se movía ao acaso. Os padróns temporais revelaran un tipo de organización diferente. Embora os avistamentos ocorresen ao longo do ano, agrupábanse en datas específicas. A análise estatística revelou 3 períodos de pico anuais en que os avistamentos eran máis probáveis: meados de xaneiro, finais de marzo e inicios de outubro. Estes períodos non correspondían a ningún evento astronómico, meteorolóxico ou cultural evidente. O seu significado permaneceu tan misterioso como os propios incendios. Establecemos, sen sombra de dúbida, que o fenómeno de Hessdalen apresenta padróns e non aleatoriedade. Concluiu Norstebo no seu relatorio de 2010 para o Consello de Investigación da Noruega. Estes padróns suxeren fortemente procesos naturais a operar de acordo con principios da física aínda non descobertos, ou un fenómeno máis complexo que a ciencia aínda non está pronta para explicar completamente. A análise abranxente conseguiu algo anteriormente imposíbel. Transformou as luces de Hessdalen de anomalías isoladas nun fenómeno coherente con características e comportamentos identificáveis. Mas ao responder a algunhas preguntas, apenas aprofundou o misterio central. O que estaba exactamente a criar estes padróns e por que escolleu este vale noruegués en particular como o seu local de manifestación? 2010-2015. Crescente debate científico. A medida que los datos sobre o fenómeno de Hessdalen se fueran acumulando, la comunidade científica foise polarizando cada vez máis cuanto a súa interpretación. Un grupo de cientistas insistiu en encontrar unha explicación dentro da estrutura dos procesos físicos coñecidos. Outro comezou a cuestionarse se tería encontrado algo que exixise unha abordaxe científica radicalmente nova. O Dr. Carl Svensson, físico da Universidade de Estocolmo, falou en nome dos tradicionalistas. Non há necesidade de recorrer a explicaciones exóticas. Estamos a lidar con un fenómeno atmosférico raro, mas explicável, unha combinazón de geoloxía, electroquímica e física de plasma se explicará, en última análise,
todas as características observadas. Ao mesmo tempo, outros investigadores apontaron aspectos do fenómeno que parecían incompatíveis con os modelos científicos actuais. A questão non é que debamos abandonar a ciencia, contrapós o Dr. Teodorani nun artigo de 2012. A questão é que debemos estar dispostos a expandir a nosa ciencia. Algúns aspectos do comportamento que observamos, su ser en organización e adaptabilidade que son difíceis de explicar en termos de procesos puramente non vivos. O goberno noruegués, inicialmente cético en relación á investigación, comezou a demonstrar maior interese a medida que as probas se acumulaban. En 2013, o Instituto Noruegués de Investigación de Defesa alocou financiamento adicional para expandir a monitorización no vale. Vemos isto como un misterio científico non resolvido, de potencial interese para a seguranza nacional, dice o portavoz do Instituto, Lars Johansen. Cualquier fenómeno capaz de realizar as manobras observadas en Gestalen merece un estudo cuidadoso, independentemente da súa origen. En 2014, unha serie de novos artigos revistos por pares sobre o fenómeno Gestalen atraíu a atención da comunidade científica en geral. Particularmente significativo foi o traballo de un grupo liderado pelo Dr. James Crawford, do Instituto de Tecnología da California. Utilizando unha sofisticada modelación computacional, a equipa de Crawford demonstrou que as formazones de plasma podían exhibir moitas das características observadas en Gestalen sob certas condiciones. O seu modelo confirmou a teoría de Paiva e Taft sobre os cristais de Coulomb e o decaimento do radán como o mecanismo subyacente. Conseguimos reproducir algúns aspectos do fenómeno en simulación, explicou Crawford. Mas, francamente, algúns elementos do comportamento, particularmente a reactividade á observación e os camiños preferenciais, continúan a ser difíceis de explicar. Entretanto, a Conferencia Anual sobre o Fenómeno de Gestalen, iniciada en 2010, atraíu un número crescente de cientistas de diversas disciplinas. Físicos, geólogos, químicos, psicólogos e até filósofos da ciencia reuníranse para discutir varios aspectos do misterio. Unha abordaxe interdisciplinar comezou a abrir novas perspectivas. Os geólogos identificaran características do vale que poderían criar condiciones electroquímicas únicas. Os biofísicos notaran semellanzas entre certos aspectos do comportamento do fenómeno e os principios de autoorganización observados nos sistemas vivos. Emeric Lander, biofísico da Universidade de Copenhaga, propós unha perspectiva radicalmente nova en 2015. Se estivésemos a tentar categorizar este fenómeno de forma incorrecta. Tal vez non sexa apenas un fenómeno físico, nen unha entidade inteligente. Tal vez sexa algo que exista na fronteira entre a materia organizada e algo máis complexo. Unha forma de sistema complexo e autoorganizado que non se ajusta perfeitamente ás nosas categorías existentes. A proposta de Lander teve repercusiones entre un número crescente de académicos que sentían que as categorías tradicionais poderían ser insuficientes para comprender completamente o fenómeno Gestalen. A doutora María Sandberger, filósofa da ciencia na Universidade de Munique, observou: a historia da ciencia está repleta de exemplos en que os paradigmas existentes fallaran en explicar novos dados. Tal vez Gestalen exija non apenas unha nova teoría, mas unha nova forma de conceptualizar o fenómeno en sí. A medida que o debate proseguía, as propias luces permaneceran tan elusivas e misteriosas como sempre, surxindo con a súa habitual imprevisibilidade, como se zombasen silenciosamente das tentativas humanas de as categorizar e explicar. Juño-agosto de 2016. Registros de observación. 0 avistamentos confirmados. Pela primeira vez desde que a monitorización continua comezou en 1998, pasou un verán inteiro sen unha única ocorrencia confirmada do fenómeno Gestalen. O silencio era ensurdecedor. Os investigadores que dedicaron as súas carreiras ao estudo das luces descubriron que non tiñan dados para analizar. Os seus sofisticados equipamentos resistaban apenas as condições atmosféricas normais e a pasaxe ocasional de avións. A falta de actividade en sí é un dado adquirido, observou a doutora Koszerska,
investigadora principal da equipa polaca que traballa en Hesdalen. Observamos padróns cíclicos de actividade ao longo dos anos, mas nunca antes houve un período tan longo de ausencia completa do fenómeno. Para os residentes de Hesdalen, o desaparecimento das luces non foi menos alarmante. Facen parte da nosa vida a xerações, dice Ingrid Lorenzen, unha habitante local cuya familia vive no vale a máis de 5 xerações. Agora o vale parece vacío, como si algo o tivese abandonado. O silencio á noite é absoluto. As teorías tentando explicar a ausencia proliferaran na comunidade científica. 1. A actividade geolóxica que podería ter causado o fenómeno cesou temporariamente. Segundo, o aumento da observazado electromagnética influenciou de alguma forma as condiciones necesarias para que as luces se manifestasen. Tercero, o fenómeno está sujeto a longos ciclos de actividade e calmaría que simplemente non foran percebidos antes. Cuarto, as alteraciones na concentración de radao de outros elementos atmosféricos criaron temporariamente condiciones desfavoráveis á ocorrencia do fenómeno. O Dr. Teodorani ofereceu unha hipótese máis intrigante. Se o fenómeno for de facto unha forma de sistema autoorganizado complexo, como algúns sulleren, entón tal vez estellamos a asistir a un período de adaptación ao desenvolvimento, no cual as manifestaciones visíveis cesan temporariamente en cuanto algúns procesos internos continúan invisíveis aos nosos instrumentos. A medida que o verao se transformaba en outono, a atmosfera en Hesdalen tornábase cada vez máis tensa. Os investigadores víranse a monitorizar ceus vacíos noite após noite. Os moradores relataran unha sensazón invulgar de expectativa, como se o vale estivese congelado de anticipación. As luces non se apagaran para sempre, insistiu Martin Aspos, agora con 82 anos e unha das primeiras testemunhas de 1982. Elas voltan sempre. O vale escolleuas, ou elas escolleran o vale. Esta ligazón non pode ser quebrada tan facilmente. A historia probou que ele tiña razón. A 17 de setembro de 2016, as luces regresaron con unha intensidade impresionante. Máis de 20 aparicións distintas foron rexistradas nunha única noite, tornándose un dos períodos máis activos desde o inicio da década de 1980. A calmaría anómala apenas aprofundou o misterio do fenómeno. Como e por que razón desapareceu e regresou, permaneceu tan inexplicável como todo o resto relacionado con as luces de Hesdalen. 2017-2025. Investigación en andamento. A medida que se aproxima o 40º aniversario do primeiro avistamento documentado por Oge e Ruth Murray Moe, o vale de Hesdalen tornouse o foco de unha das máis longas e completas investigacións científicas de un fenómeno inexplicável da historia. A Estación Automática de Medizó, AMS, de Hesdalen, ou Caixa Azul, continuou a súa monitorización continua, agora complementada por unha rede de estaciones auxiliares en todo o vale. Cámaras de alta resolución, espectrógrafos, magnetómetros e radares de última xeración registraron todas as manifestaciones do fenómeno. A colaboración internacional expandiuse. En 2020, participaron no estudo máis de 20 universidades e institutos de investigación de 12 países. A computación cuántica foi utilizada para analizar décadas de dados acumulados, procurando padróns que, de outra forma, poderían permanecer indetectáveis pela análise humana. Bjorn Gitle Hoge, agora director do proxecto Hesdalen Expandido, observou: recollemos máis dados sobre o fenómeno Hesdalen do que sobre cualquier outro fenómeno inexplicável na historia. Se houber unha solución, ela será encontrada neses dados. As teorías continuaran a evoluir. A hipótese da batería geolóxica de Monari recebeu apoio adicional de novos estudos geolóxicos que confirmaran o perfil electroquímico único do vale. A teoría do plasma empoeirado, de Paiva e Taft, foi refinada por modelos computacionais avanzados e experiencias de laboratorio. Unha pesquisa recente de María Kuznetsova, da Universidade Estatal de Moscovo, en 2023, suxeriu unha ligazón intrigante entre as luces de Hesdalen
e outros fenómenos atmosféricos pouco estudados, como os relámpagos globulares e as luces dos sismos. Estes fenómenos poden representar diferentes manifestazones do mesmo proceso físico básico, suxeriu Kuznetsova. A geoloxía única de Hessdalen torna particularmente favorável a manifestacenzo estável e a longo prazo deste proceso. No entanto, nenhuma teoría isolada conseguía explicar completamente todas as características do fenómeno. A complexa adaptabilidade das luces, os seus camiños preferenciais e a súa aparente reatividade á observazone permanecían para alén de unha explicación satisfactoria. En 2024, o Dr. Strand, agora profesor emérito senior no Østfold University College, observou: após 4 décadas de investigación, sabemos moito máis sobre o fenómeno Hessdalen, mas a súa natureza fundamental permanece tan obscura cuanto. Pode ser un daqueles fenómenos que exigen o desenvolvimento de unha linguaxe científica fundamentalmente nova para o descrever. A medida que a investigazazo avanzaba na nova década, a comunidade científica internacional deparouse con a posibilidade de as luces de Hessdalen poderen representar algo realmente novo para a ciencia. Un fenómeno que non se encuadra perfeitamente nas categorías existentes de física, química ou bioloxía. A doctora Hana Tanaka, da Universidade de Tokio, que se xuntou ao estudo en 2022, propós unha estrutura conceptual que comeza a gañar apoio. Tal vez estellamos a lidar con un sistema de información, non apenas con un fenómeno físico. As luces poden representar unha manifestación no noso espazo físico de algo que existe principalmente como padrós de información e enerxía, algo que a ciencia aínda precisa de compreender e categorizar completamente. A idea de un sistema de información que se manifesta no mundo físico, mas non está limitado pelas súas leis, abriu novos camiños de investigación. Isto permitiu unha explicación teórica de moitos aspectos extraños do fenómeno, incluindo a súa aparente reactividade á observazón. Para os residentes de Hessdalen, o debate científico era de importancia secundaria. As luces facían simplesmente parte do seu mundo, unha característica extraña, mas familiar, do vale a que chamaban casa. Eles estaban aquí antes de nascermos, e van continuar aquí depois de morrermos, dise Elin Aspos, filla de Martin Aspos. Os cientistas ven e van con as súas teorías, mas as luces permanecen. En 2025, aguardamos aínda un avanzo definitivo na comprensión do fenómeno de Hessdalen. A pesar de décadas de investigación con tecnoloxía de ponta, as luces continúan a exhibir características que desafían os nosos paradigmas científicos actuais. No entanto, o propio proceso de investigación ensinounos algo importante sobre a ciencia e sobre nós propios. Como enfrentamos o descoñecido, como as nosas estruturas conceptuais moldan a nosa compreensán e como a realidade pode por veces ser máis extraña e surpreendente do que a nosa imaginación. Ao longo de décadas de observación das luces de Hessdalen, certos casos destácanse pela súa natureza excepcional. Estas observaciones específicas fornecen a evidencia máis convincente de que o fenómeno é realmente invulgar. Un deses acontecimentos foi o incidente con Ole Jorgensen, un agricultor que encontró o fenómeno a 23 de janeiro de 1984, en cuanto regresaba a casa no seu trator. Vi unha luz amarela brillante sobre a colina a miña frente, dise no seu comunicado oficial. A principio pensei que fose un helicóptero, mas non vi cualquier som. A medida que me aproximaba, o fogo descía directamente para a estrada a miña frente. Jorgensen descreveu un obxeto esférico, con aproximadamente 2,5 metros de diámetro, pairando medio metro acima da camada de neve. Era como unha bola de luz perfeita, recordou. Mas, lá dentro, conseguía ver algo sólido, algún tipo de estrutura escura. O aspecto máis surpreendente do seu encontro foi o que aconteceu a seguir. O motor do meu trator morreu. Os meus faróis apagáranse. Até a batería do meu pulso deixou de funcionar. Toda a electricidade simplesmente desapareceu. Jorgensen permaneceu no trator parado, observando o obxeto a pairar á súa frente durante cerca de 7 minutos. Ele non se mexeu. Non fez barullo. Ficou ali parado, como se estivese a observarme. Depois, sen aviso,
O obxeto subiu verticalmente a alta velocidade e desapareceu no seu noturno. No momento do seu desaparecimento, o trator de Jorgensen ligouse espontaneamente e todos os sistemas eléctricos voltaron a funcionar normalmente. Cuando os investigadores do proxecto Gestalen examinaron a cena no día seguinte, descubriran unha anomalía, unha área circular de aproximadamente 3 metros de diámetro onde a neve tiña derretido completamente, revelando o solo seco por baixo. A análise revelou que o solo tiña sido aquecido a aproximadamente 100 graus Celsius, significativamente diferente do solo congelado circundante. Aínda máis perturbador foi o incidente que envolveu a familia Bergström en jullo de 1997. Anna Bergström, o seu marido Erik e as súas dúas fillas observaran o fenómeno en cuanto camiñaban pelo vale. Estaba un día de sol, por volta das 15 horas, recordou Anna. Estábamos a descansar nunha clareira cando reparamos nunha extraña distorsión no ar acima das árbores, a cerca de 100 metros de distancia. Como unha onda de calor, mas máis estruturada. A familia observou en cuanto a distorsión se tornaba gradualmente máis pronunciada, até formar unha esfera de luz clara e acuosa que parecía pulsar con un padrón lento e rítmico. Os nosos relogios digitais enlouqueceran, relatou Erik. Exhibían números aleatorios e mudaban rapidamente. Os nosos telefones deixaran de funcionar. Até a búsola giraba, como se non conseguise encontrar o norte. Depois aconteceu algo que tornou esta observación diferente da maioría das outras. O obxeto pareceu responder á presenza deles de unha forma máis obvia. A esfera comezou a aproximarse de nós. Continuou Anna. Non agresivamente, mas como que por curiosidade. Non sentimos medo neñún, extrañamente, mas había unha sensación de algún tipo de interese mutuo. A unha distancia de aproximadamente 30 metros, o obxeto parou. Depois, segundo a familia, dividiuse en 5 esferas máis pequenas e separadas que formaran unha estrela de 5 pontas no ar. Nós os 4 vimos a mesma coisa, insistiu Erik. 5 esferas exactamente idénticas dispostas con perfeita simetría. Após cerca de 3 minutos nesta configuración, as 5 esferas fundíranse novamente nunha só, que subiu en tan verticalmente a grande velocidade e desapareceu de vista. Cuando os investigadores do proxecto Gestalen examinaran posteriormente a cena, non encontraran vestixios físicos. No entanto, os magnetómetros portáteis resistaran unha anomalía magnética residual nas coordenadas precisas descritas pela familia. Esta anomalía persistiu durante varios días antes de desaparecer gradualmente. Estes casos, embora máis dramáticos do que as observacións típicas, non son isolados. Até 2025, o proxecto Gestalen tiña documentado máis de 4.000 observacións distintas do fenómeno, moitas das quais envolveron a interacción con dispositivos electrónicos ou deixaron alteracións mensuráveis no ambiente. O que preocupa particularmente os investigadores é a aparente natureza adaptativa do fenómeno. Con o pasar do tempo, as luces parecen tornarse máis complexas no seu comportamento, exhibindo formacións máis estruturadas e, tal vez, até un nivel máis elevado de reactividade á observación. Unha das cualidades máis invulgares do fenómeno Gestalen, observou o Dr. Theodorani, é a forma como parece evoluir ao longo do tempo. As primeiras observacións geralmente descrebían simples bolas brillantes. Agora, vemos frecuentemente formacións complexas, dividíndose e fundíndose, e un comportamento que sullere unha resposta ao ambiente. É como se o fenómeno estivese a aprender ou a evoluir. Esta aparente capacidade de adaptación e evolución continúa a ser un dos aspectos máis intrigantes e potencialmente significativos da investigación a longo prazo. A estrutura geolóxica de Vale de Gestalen desempeña un papel central en moitas teorías que tentan explicar las luces misteriosas. Pesquisas conducidas pelo Servizo Geológico noruegués identificaron varias características únicas que poden estar relacionadas con o fenómeno. O Vale de Gestalen está localizado nunha región con unha historia geolóxica complexa. O propio vale foi formado por glaciares durante a última era glaciar e contén unha variedade de depósitos minerais deixados por este proceso.
As características geológicas máis significativas son: primeiro, mineraloxía dividida. El lado leste de vale é rico en rochas contendo zinco e ferro, en cuanto el lado oeste contén depósitos significativos de cobre. Esta configuración invulgar cría unha batería natural, como o Dr. Monari hipotetizou. Segundo, alto teor de cuarzo. Las montañas en redor do vale contén depósitos significativos de cuarzo, coñecido pelas súas propiedades piezoeléctricas, a capacidade de gerar unha carga eléctrica cuando sujeto a estrés mecánico. 3. Fallas subterráneas. Unha rede de fallas geológicas corre sobre o vale, criando canais para a movimentación de agua e gases entre as diferentes camadas de rocha. Cuarto, riqueza mineral. Históricamente, o vale foi un local de minerazón, especialmente de cobre e ferro. Minas abandonadas, algunhas datadas do século XVIII, impregnan as montañas. Quinto, depósitos de sulfuretos. O vale contén depósitos significativos de minerais de sulfuretos que poden oxidar cuando expostos a agua e ao ar, criando ácido sulfúrico, un potencial electrólito para a batería geológica. A profesora Ingrid Larsen, do Servizo Geológico Noruegués, explicou: o Gjesdalen é unha anomalía geológica, a combinación de diferentes minerais, fallas subterráneas e características hidrológicas, cría un ambiente onde poden ocorrer procesos electroquímicos complexos. Un estudo de 2018 foi particularmente significativo, revelando unha correlación entre os locais de ocorrencia máis frecuente de incendios e as anomalías geomagnéticas subterráneas. Utilizando magnetómetros de alta precisión, os investigadores criaran un mapa detallado das variacións magnéticas no vale. Os camiños pelos quais as luces se moven con máis frecuencia corresponden precisamente ás liñas de anomalías magnéticas, observou o Dr. Hauge, coautor do estudo. Isto suxere que o fenómeno interage de alguma forma con o campo magnético da Terra ou responde a ele. Outra descoberta intrigante foi a detección de concentracións anormalmente elevadas de radón no vale. O radón, un gas radioactivo natural formado pela decomposición do uranio no solo e nas rochas, está presente en níveis significativamente máis elevados do que os níveis regionais de fundo. O vale de Gjesdalen ten unha das maiores concentraciones de radón da Europa, confirmou o Dr. Paiva nunha entrevista en 2014. Isto corrobora a nosa teoría de que o decaimento do radón pode desempeñar un papel na ionización da atmosfera e na criación de condiciones para a formación de plasma de poeira. Estudos geológicos revelaron tamén un sistema hidrológico invulgar sobre o vale. Unha rede de ríos e reservatorios subterráneos cría un sistema dinámico que pode influenciar os procesos electroquímicos nas rochas. O río Estia, que atravesa o vale, foi analizado en 2020 e revelou níveis anormalmente elevados de acidez e minerais disolvidos, particularmente sulfatos. Isto reforza a hipótese de que o río pode funcionar como un electrólito nun sistema electroquímico natural. Se pensarmos no vale como unha enorme batería, explicou o Dr. Monari. Entón o río é o electrólito que liga os diferentes eléctrodos minerais en lados opostos do vale. Embora as características geológicas desempeñen, sen dúbida, un papel na criación das condiciones necesarias para que o fenómeno se manifeste, por sí só non explican todas as súas características, particularmente a aparente adaptabilidade e o comportamento complexo observados nos últimos anos. A geoloxía fornece a estrutura necesaria, concluiu o profesor Larsen, mas suspeito que a explicación completa envolverá unha interacción complexa entre factores geológicos, atmosféricos e tal vez aínda descoñecidos. Un dos aspectos máis intrigantes do estudo a longo prazo das luces de Gjesdalen é a evolución documentada no seu comportamento. Ao longo de 4 décadas de observación sistemática, os investigadores notaran mudanzas significativas nas características do fenómeno. Na década de 1980, cando comezaran os primeiros estudos documentados, as luces aparecían frecuentemente como simples bolas brillantes ou ovoides. Geralmente movíanse en padroes aleatorios, raramente exhibían estruturas complexas e aparecían principalmente á noite. O Dr. Strand recordou: no inicio, observábamos principalmente o que chamábamos de luces tipo 1.
luces amarelas o brancas brillantes sen estrutura interna ópia. Podían permanecer paradas ou moverse a unha velocidade moderada, mas o seu comportamento era relativamente simples. En meados da década de 1990, os investigadores comezaran a notar mudanzas. As aparencias tornáranse máis estruturadas, con padroes geométricos claros dentro das formaciones de luz. O fenómeno comezou tamén a exhibir un comportamento máis complexo. Comezamos a observar o que parecían ser manobras propositadas, observou o Dr. Hauge. As luces seguían traxectorias específicas pelo vale, particularmente ao longo das liñas de anomalías geomagnéticas que tiñamos identificado. Non se trataba apenas de deriva aleatoria. Na década de 2000, con a instalación de unha estación de medición automática e de equipamentos máis sofisticados, os investigadores conseguiron registrar comportamentos aínda máis complexos. O fenómeno comezou a exhibir a capacidade de se dividir e fundir, formando formaciones complexas e mostrando sinais de reactividade á observación. A misión Wembla de Italia registrou en 2000 un acontecimento particularmente significativo, o primeiro caso documentado de unha grande luz central que eyeta luces verdes máis pequenas que se movían independentemente do obxecto principal. Foi como un parto, descreveu o Dr. Teodorani, como se os pais estivesen a criar un fillo que depois seguiría o seu propio camiño. Nada do género tinga sido documentado en estudos anteriores. Na década de 2010, los padrones tornáranse cada vez máis complexos. Os investigadores observaron formaciones contendo múltiplas luces a moverse en padrones coordenados. En algúns casos, estas formaciones mantiñon estruturas geométricas precisas, triángulos, pentagramas e hexágonos, en cuanto se movían como unha única unidade. Particularmente alarmante foi a crescente evidencia de que o fenómeno se adapta de alguma forma ás tentativas de observar e medir. No inicio podíamos ligar o radar e obter un sinal claro do fenómeno, explicou Norstebo. Ora acontece frecuentemente que cuando ativamos determinados instrumentos, o objeto muda de comportamento ou desaparece. É como se recoñecese que estamos a tentar medilo e respondese en conformidade. A doctora Kosterskaya fez unha observación semellante. Cuando utilizamos a mesma metodoloxía observacional repetidamente, a súa eficacia diminúi con o tempo. Precisamos de desenvolver continuamente novas abordaxes, como se o fenómeno estivese a aprender e a adaptarse aos nosos métodos. Outra alteración significativa foi o aumento de avistamentos diurnos. Na década de 1980, quase todos os avistamentos documentados ocorreron durante a noite. Na década de 2020, aproximadamente 15% de todos os avistamentos ocorreron á luz do día, complicando significativamente as explicaciones baseadas apenas en ilusiones atmosféricas ou de óptica. As análises espectroscópicas tamén revelaron evolución. As primeiras análises espectrais mostraron principalmente liñas de emisión correspondentes a oxígeno e azoto ionizados. Na década de 2020, os espectros tornáranse máis complexos, incluindo liñas que non correspondían a gases atmosféricos coñecidos. A asignatura espectral do fenómeno está a tornarse cada vez máis complexa, observou o Dr. James Crawford nun estudo de 2023. Estamos agora a detectar liñas de emisión que non corresponden a nenhuma composición atmosférica coñecida. Isto suxiere procesos químicos exóticos ou algo fundamentalmente novo. A velocidade con que as luces se movimentaban tamén aumentou. En cuanto na década de 1980, a velocidade máxima resistada era de aproximadamente 8.500 metros por segundo, na década de 2020 atinxiu os 30.000 metros por segundo, unha velocidade que permanece inexplicável dentro da estrutura dos fenómenos atmosféricos coñecidos. A psicóloga doctora Elena Morozova, que estuda os relatos de testemunhas a 3 décadas, observou outra mudanza interesante. Nos primeiros relatos, as persoas descrebían frecuentemente unha sensazón de medo ou ansiedade ao observar luces. Nos relatos máis recentes, predomina unha sensasado de curiosidade e até un reconecimento extraño,
como se os observadores e o fenómeno tivesen desenvolvido alguma forma de entendimento mutuo. Estas mudanzas no comportamento e nas características das luces de Gestalen representan un misterio para os investigadores. Se o fenómeno fose simplesmente o resultado de procesos geológicos ou atmosféricos inanimados, sería difícil explicar tamaña evolución e adaptación aparentes. Unha das posibilidades máis perturbadoras, suxeriu o Dr. Lander, é que non estamos apenas a observar un fenómeno natural. Estamos a interagir con algo que tamén nos está a observar. A pesar do seu misticismo científico, ou tal vez por causa dele, as luces de Gestalen tiveran un impacto cultural significativo, tanto a nivel local como internacional. Para os residentes do Vale de Gestalen, as luces tornáranse parte integrante da súa identidade. O que antes era fonte de medo e superstición, tornouse unha fonte de orgullo e de oportunidade económica. Cuando eu era crianza nos anos 70, tiñamos medo das luces, recorda Johan Bergström, propietario de unha pequena pousada no vale. As nosas avós dicíannos que eran as almas dos mortos ou obra de trolls, mas agora atraen turistas de todo o mundo. Tornáranse a nosa benzón. De facto, o turismo relacionado con as luces tornouse un factor económico significativo nesta región outrora isolada. Varias empresas de turismo oferecen avistamentos nocturnos e paseos aos locais onde o fenómeno é máis frecuentemente observado. En 2010, foi inaugurado o Museu do Fenómeno de Gestalen, apresentando a historia da investigación, teorías científicas e testemuños persoais de habitantes locais. En 2023, o museo atraía máis de 20.000 visitantes anualmente, un número significativo para unha región tan remota. As luces tamén inspiraran inúmeras obras de arte. O compositor noruegués Olaf Johansson criou o poema sinfónico Lámpadas do Vale en 2015, que foi interpretado pela Orquestra Filarmónica Norueguesa e recebeu aclamación internacional. Os artistas visuales tamén se inspiraron no fenómeno. A serie de pinturas de Lisa Eriksson, Os observadores de Gestalen, foi exhibida en galerías por toda a Europa e América do Norte, chamando a atención para o fenómeno enigmático. Na literatura, o fenómeno inspirou tanto a ciencia popular como a ficción. O libro de Erling Strand, Luces na escuridán, a historia do proxecto Gestalen, tornouse un bestseller internacional traducido en 24 linguas. A romancista norueguesa Astrid Nielsen usou as luces como elemento central na súa triloxía O Vale dos Segredos, que se tornou un bestseller nos países escandinavos e foi adaptada para unha serie de televisión de suceso en 2021. Mesmo dentro da comunidade científica, para alén dos investigadores directamente envolvidos, o fenómeno Gestalen tornouse un ponto de referencia para as discusiones sobre a metodoloxía científica e os limites do coñecimento. A filósofa da ciencia María Sandberger observou: Gestalen tornouse unha especie de teste decisivo para a abertura científica. A forma como os cientistas abordan o fenómeno Gestalen reflete frecuentemente as súas visiones máis amplas sobre a forma como a ciencia debe responder a anomalías e desafíos aos paradigmas establecidos. Na cultura pop, as luces ten aparecido sob diversas formas, desde documentarios como o aclamado Watchers 2018 de Sven Eriksson ate referencias en series de TV populares, incluindo un episodio de Ficheiros Cezos, inspirado no fenómeno. Curiosamente, as luces tamén se tornaran un tema de debate nos círculos teolóxicos. Varios teólogos noruegueses ofereceron interpretazones do fenómeno dentro das tradizones religiosas, considerando as luces unha manifestación do divino ou espiritual no mundo material. O fenómeno Gestalen recórdanos que há coisas que escapan a nosa compreensón, escreveu o teólogo Christian Johansen. Ele exige humildade perante os misterios da criazón. Tal vez o impacto cultural máis significativo do fenómeno sexa a forma como transformou a percepción pública dos fenómenos inexplicáveis. A documentación científica meticulosa e a investigación continua sobre as luces de Gestalen ayudaron a legitimar o estudo científico serio dos fenómenos anómalos. Antes de Gestalen, a maioría dos cientistas evitaba estudar fenómenos atmosféricos inexplicáveis por causa do estigma.
observó o jornalista científico Peter Bjornstad. Agora, vemos un recoñecimento crescente de que a ciencia debe investigar as anomalías e non ignoralas. Este pode ser o legado máis duradouro das luces. Para os habitantes locais, no entanto, as luces continúan a ser apenas parte do cotidiano, unha presenza extraña, mas familiar, que vixía o vale a máis tempo do que cualquer un deles se consegue lembrar, e probablemente continuará a facelo moito depois de desapareceren. As luces ya estaban aquí antes de nós e continuarán aquí depois de nós, comentou Martin Aspos filosóficamente na súa última entrevista antes da súa morte en 2022. Tal vez nunca as compreendamos completamente. Tal vez ese o seu propósito, lembrarnos de que o universo conterá sempre misterios. Embora as luces de Gestalen sexan o exemplo máis sistematicamente estudado deste fenómeno, non son únicas. Fenómenos luminosos inexplicáveis semellantes foron rexistrados en varios locais do mundo, como algunhas semellanzas impresionantes. As luces de Marfa, no Texas, Estados Unidos, son tal vez o fenómeno paralelo máis famoso. Observadas desde o século XIX, estas luces misteriosas surgen no horizonte perto da cidade de Marfa. Tal como as luces de Gestalen varían nas cores do branco ao amarelo e ao vermello, exhiben movimentos complexos e permanecen inexplicáveis a pesar dos inúmeros estudos. O Dr. James Bunten, da Universidade do Texas, que estudou ambos os fenómenos, observou: as semellanzas entre as luces de Gestalen e as luces de Marfa son impresionantes. Ambas apresentan brillo variável, aparente reactividade á observación e correlación con características geológicas locais. Isto sugiere que estamos a lidar con un fenómeno subyacente semellante que se manifiesta en diferentes localizaciones geográficas. Otro ejemplo son as luces Min-Min, en regiones remotas da Australia, observadas pelos indígenas australianos a millares de anos e documentadas pelos colonos europeos desde o século XIX. Dízse que estas esferas brillantes seguen os viaxantes e responden á luz e ao som. A doctora Carol Edwards, geofísica australiana, suxeriu unha ligazón entre os varios fenómenos. Se considerarmos as luces de Gestalen, as luces de Marfa e as luces de Ming-Ming en conjunto, surxen padróns comúns. Todas as tres ocorren en áreas con geoloxía invulgar, contendo frecuentemente elevadas concentracións de cuarzo e minerios metálicos. Todas as tres exhiben un comportamento complexo e aparentemente reactivo, e todas elas permanecen resistentes á explicación científica convencional. As luces da montaña Brown, na Carolina do Norte, Estados Unidos, son outro exemplo. Observadas desde pelo menos a década de 1850, estas luces surxen como orbes brillantes que se elevan acima da montaña, mudan de cor e, segundo os relatos, seguen os observadores. Menos coñecidas son as luces de Paaselka, na Finlandia. Estes fenómenos luminosos, observados sobre o lago Paaselka, exhiben moltas das mesmas características das luces de Gestalen, incluindo o comportamento reactivo e a correlación con anomalías geomagnéticas. En 2019, foi criada a Rede Internacional de Investigación en Anomalías Luminosas, ILALN, para coordenar a investigación sobre estes fenómenos. Liderada por cientistas de 7 países, a rede pretende uniformizar metodologías de investigación, partillar dados e desenvolver unha estrutura teórica común. Ao analizar estes fenómenos en conjunto, en vez de isoladamente, podemos identificar semellanzas e diferenzas que nos poden levar a unha comprensión máis profunda, explicou o Dr. Theodorani, un dos fundadores da rede. Se este for de facto o mesmo fenómeno subyacente a manifestarse en diferentes lugares, entón estudar todas estas manifestaciones darnos a un cuadro máis completo. Unha análise comparativa de varios fenómenos luminosos revelou diversas semellanzas importantes. Primero, todos eles tenden a aparecer en áreas con geoloxía invulgar, geralmente con elevadas concentraciones de cuarzo, minerios metálicos e fontes de agua subterráneas. 2. Todas apresentan brillo, cor e formato variáveis, con predominancia de tons de branco, amarelo e vermello. Terceiro, todos eles parecen responder á luz, ao som e á presenza de observadores,
embora a natureza desta reatividade varíe. Cuarto, todos eles permanecen estáveis a longo prazo, con observaciones que abrangen décadas ou mesmo séculos, mas con variaciones periódicas de frecuencia e intensidade. Quinto, todos eles desafían explicaciones científicas simples, exhibindo características que van para alén dos fenómenos atmosféricos ou ópticos coñecidos. Há tamén diferenzas importantes. As luces de Gestalen, por exemplo, exhiben velocidades máis elevadas e formaciones máis complexas do que a maioría dos outros fenómenos luminosos. As luces de Marfa tenden a permanecer máis próximas do horizonte, en cuanto as luces de Gestalen son frecuentemente observadas no alto do ceo. As diferenzas son tan importantes como as semellanzas, observou o Dr. Bunten. Poden indicar como as condicións locais modifican o fenómeno básico, dándonos pistas sobre os mecanismos subyacentes. A investigación coordenada sobre estes fenómenos paralelos ya comezou a dar frutos. En 2022, unha equipa conjunta de investigadores americanos e noruegueses identificou un padrano específico de anomalías magnéticas presentes en Gestalen y Marfa, suggerindo un posible mecanismo común. A medida que a colaboración internacional se expande, os investigadores esperan que o estudo combinado destes misteriosos fenómenos luminosos conduza eventualmente a avanzos na comprensión que escaparon a estudos isolados. Tal vez a resposta non estella nun único lugar, mas no padrano que emerge cando observamos todos estes fenómenos en conjunto, concluiu o Dr. Edwards. Por veces, para ver o cuadro completo, é preciso recuar e expandir o campo de visán. Outubro de 2025. Gestalen, Noruega. O vale de Gestalen, na Noruega, continúa a ser un dos locais máis misteriosos da Terra. Durante máis de 40 anos, os cientistas documentaran e estudaran sistemáticamente os extraños fenómenos luminosos que aparecen nos ceus desta área remota. A pesar de millares de horas de observación, decenas de expediciones científicas e da utilización de tecnoloxía de ponta, as luces continúan a desafiar unha explicación científica completa. Hoxe o vale alberga non só centenas de residentes locais, mas tamén unha estación de investigación permanente como unha equipa internacional de cientistas. Unha estación de medición automática, a famosa Caixa Azul, continúa súa monitorización continua, captando cada manifestación do fenómeno con unha precisión imparcial. Un moderno centro de visitantes foi construído para servir os turistas que acorren ao vale na esperanza de ver as lendarias luces. Nas noites claras de inverno, poden verse decenas de persoas a esperar pacientemente nas plataformas de observación, con os ollos fixos no ceo. Por veces son recompensados. Unha bola de luz brillante aparece de repente, paira por un instante e depois acelera a unha velocidade incrível, ou desaparece tan repentinamente como apareceu. As cámaras clican, o equipamento de grabazón vibra, e outro avistamento é adicionado á vasta base de dados. Para os cientistas que dedicaron as súas carreiras ao estudo deste fenómeno, cada aparición fornece novos dados, novas medizois, novas pistas. Construíron teorías complexas para explicar as características observadas, desde baterías geológicas a plasmas empoeirados e cristais de Coulomb. Cada teoría explica algúns aspectos do misterio, mas nenhuma explica tudo. Fizemos progresos significativos na nosa compreensón, observa o Dr. Hauge, revendo os dados do evento máis recente. Mas cada vez que pensamos que nos estamos a aproximar de unha explicación definitiva, o fenómeno exhibe un novo comportamento ou característica que non se ajusta ao noso modelo. Unha nova xeración de investigadores xuntóse ao traballo, trazendo novas perspectivas e novas metodoloxías. Entre eles está Lisa Aspos, neta de Martin Aspos, unha das primeiras testemunhas documentadas. Agora unha joven física, representa unha liña directa entre os primordios da observación e a investigación moderna de ponta. O meu avó contábame historias sobre luces cando eu era pequena, recorda. Parecían mágicas naquela altura. Agora, como cientista, velloas de forma diferente, mas non menos incríveis. O vale de Gestalen serve como un lembrete de que,
mesmo no noso mundo de alta tecnoloxía e hiperconectado, os misterios aínda existen. Para além das nosas idades e da nosa compreensán autoconfiante, existen fenómenos que desafían as nosas explicaciones, danzando nas fronteiras do noso coñecimento. As luces aparecen e desaparecen de acordo con o seu propio ritmo, a súa propia lógica incomprensível. Lémbrannos que non temos todas as respostas, que o universo aínda guarda segredos á espera de seren revelados. Neste vale tranquilo, sobe o infinito ceu noruegués, continúa a revelarse un dos maiores misterios científicos do noso tempo, unha danza luminosa de luz e sombra, ciencia e misterio. Os observadores continúan a observar, e as luces continúan a brillar. Obrigado por ouvir. Se gostou desta historia, subscriba ao noso canal para non perder neñuma novidade. Díganos nos comentarios o que achou deste incrível incidente. Tal vez você propio teña visto algo inexplicável?